Cal é a idea ou cal é a mensaxe? A vou decir ao principio nunha soa frase e logo despois, sinxelamente, son elementos para debatir. E é a mensaxe: a dieta atlántica é boa para a saúde persoal, pero tamén boa para a saúde do planeta. Clave é que opina a sociedade. Aquí, por exemplo, o último Eurobarómetro, bueno, Eurostat saca varias enquisas ao ano, este de xullo do 2021, iñe preguntaron a toda a Unión Europea, a máis de 100.000 persoas, cales eran que puxeran en prioridade os 15 problemas que consideraban. Aí no cadro azul o que está é a media Unión Europea e no cadro o que opinaban os cidadáns españoles. O que vemos é que a preocupación número un é o cambio climático. Estamos incluso na época COVID, ¿verdad?, cando nos preguntamos en xullo, e iso non aparece hasta o tercer, cuarto punto. Se vamos a España, evidentemente a nosa pregunta sempre é a cuestión económica, somos pandémicos tamén, en decir que a nosa primeira preocupación sempre é a cuestión económica. E así eu creo que desde as bancarrotas de Felipe II levamos con este tema e de aí non salimos. Pero tamén xa en cuarta posición aparece o cambio climático como problema ao que nos enfrentamos máis grave que a sociedade. Obviamente, ahora que a crise da invasión de Ucraína por Rusia, seguramente a proliferación de armas nucleares, que é o último punto que lle preguntaban, seguramente se vai a mover, pero bueno, ahora en este xullo veremos. Pero seguramente o cambio climático sempre quedará nas primeiras cinco posicións. Se ahora o vemos aquí vemos que opinaban a esa pregunta en concreto e vemos que en Suecia o 40% da población considera que é o reto máis grande que temos como sociedade. Aí ven un pouco os países do norte de Europa e España estamos casi na media da Unión Europea, porque o tiñamos de cuarta posición, o 16%, frente ao 18% da Unión Europea. E sí que vemos, bueno, esta cuestión sempre que decimos os países nórdicos que están un pouco máis preocupados, bueno, se ven este tipo de enquisas, non? Ben, a segunda cuestión é que contribuye ao cambio climático. Xa sabemos que a percepción social dice que é un problema. Pois, basicamente, o que é as emisións de gases de efecto invernadoiro, aquí, por exemplo, teñen un Twitter, que é unha conta que se pode seguir aberta, que se pon CO2.earth no Twitter e xa sale, e che dá en línea os valores que está sacando o satélite da NASA online da concentración de CO2 na atmósfera. Ben, por exemplo, bueno, ahora está a fixen o domingo e ya mandei a Rosaura, pero onte xa sacaron o novo valor que está aproximadamente en eso. Temos 420, pero, por exemplo, hai 10 anos en 396. Donde está o malo? Superar 350. Pero onde está o peor? Ter superado 400. Xa non volveremos nunca a volver a ter a atmósfera como a tiñamos. Por eso ahora non se fala de mitigación do cambio climático. Ora hai que adaptarse. Haber superado os 400 non hai volta atrás. Entre 350 e 400 había volta atrás. Ora non hai volta atrás. E isto está pasando e, bueno, moitas empresas, etc., e as cidades nos vamos a ter que acostumar a que van a producirse cambios irreversibles. E cales son os sectores? O primeiro, a enerxía. Pero o segundo é a alimentación. A alimentación é un dos grandes contribuintes aos gases de efecto invernadoiro. E por qué? Porque, basicamente, bueno, aquí o ven, a enerxía o 77%, pero a agricultura e pesca representa o 10,6%. Claro, estamos falando o que desde que eu teño vou a pescar ou desde que eu planto hasta que chega á mesa das persoas. Entón, todo ese ciclo de vida, todos esos procesos consumen enerxía, consumen auga e, polo tanto, impactan. E por qué? Porque temos que dar de comer para 2050 11.000 millóns de personas. Por lo tanto, a emisión para dar de comer a unha persoa é pequena, pero cando multiplicas por 11.000 millóns, entón é por que a alimentación é o segundo contribuinte de gases de efecto invernadoiro e, por tanto, de cambio climático. Para asustarme o tempo, que teño aquí posto bien el móvil e me está dando os tempos. Bueno, ahora ñe se iba a preguntar polo móvil canto creen que a poboación mundial das cidades, donde está a porcentaxe. E isto é un segundo problema. E encima é que, bueno, a poboación que temos nas cidades, ahora mesmo é o 56% da poboación mundial vive en cidades.
Evidentemente, dependendo do continente, cambia. Por exemplo, América do Norte, o 82%, e en Europa, o 74% viven en cidades. Desde o punto de vista da ONU, vivir en cidades é vivir en aglomeracións superiores a 50.000 habitantes. As megas cidades tamén aumentaron moitísimo. E aquí vemos, por exemplo, no noso país, como dende os anos 50, aí se ve esa migración ás cidades. Polo tanto, as cidades tamén son un elemento complexo para a hora de dar alimentación e, por tanto, de gases de efecto invernadoiro. Ben, a seguinte parte, bueno, entonces, que alimentos nos poden reducir a pegada de carbono? Bueno, hai dous indicadores ambientais para saber se un alimento contribuye ou non. O primeiro é medir a pegada de carbono. A pegada de carbono son os kilos de CO2 por kilo de alimento ou, se o aplicamos a unha persoa, por kilo, por persoa e día que se alimenta. Logo, isto veremos nunha dieta, verdad? E a pegada hídrica, que era outro dos elementos, que é a falta de agua e a escasez de agua no mundo. E, por tanto, estes dous indicadores ambientais se miran moito hoxendía na alimentación e os consumidores. Como os podemos reducir? Bueno, aquí teñen algúns valores. Por exemplo, comer un kilo de polo pues son 3 kilos de CO2 á atmósfera por cada kilo de polo. Por exemplo, un kilo de fresas pues son 330 gramos. Ou, por exemplo, comer un ovo son 114 gramos de CO2. E na pegada hídrica, comer un kilo de polo son 3.900 litros. Isto é media piscina. Ou tomar un yogur son 26 litros. É dicir, cada vez que tomamos un yogur, non todo o proceso para que echara a min, hai un consumo de 26 litros de agua. É dicir, son valores moi, moi, moi importantes. Claro, se, por exemplo, poñemos a alimentación e poñemos a proteína e con respecto a pegada, o que vemos é para os diferentes grupos de alimento, primeiro as froitas, os vexetais, os lácteos, ou a carne, evidentemente, dependendo do tipo de carne, se nos pode ir incluso a pegada de carbono moi, moi, moi por encima, ou, por exemplo, onde temos o peixe e o marisco, onde o peixe e o marisco, por exemplo, é un elemento que ten un alto contido proteico, encima a proteína da boa, pero aquí son vostedes médicos e saben moito mellor que min, aí non me vou a meter, ven que estou sesgando hasta CO2, e cunha moi baixa pegada de carbono. Si queren despois, e o poden agora poñer en Google no seu móvil, hai un pequeno artigo en aberto de 800 palabras para unha plataforma que se chama The Conversation, poñen The Conversation 5 reglas para elexir alimentos e xa lle sale ese pequeno artigo que, por exemplo, logo foi publicado na BBC. Cales son? Primeiro, a orixe dos alimentos. Por eso estamos falando do consumo local. O pasa que quilómetro cero, desde o punto de vista ambiental, se considera que tentemos consumir o máximo posible nun radio de 100 kilómetros. Non é quilómetro cero, non significa ter a horta na nosa casa. Eso non é posible. Eso tampouco quere dicir que consumamos todo aí, porque evidentemente hai productos que nós tamén somos exportadores de peixe e marisco, se aplicamos isto, pois tampouco nos interesa. Pero esa é a idea. A segunda, moitas veces non é o alimento, é o envase que ten o alimento. E, por exemplo, no noso país, a partir do ano 2023, desaparecen xa, vai estar prohibido por lei e volveremos a comprar en todos os supermercados a froita a granel. Xa aparece a baqueta e ese plástico fora do sistema, vale? Eso estará prohibido a partir do 1 de 2023, seguindo un acordo da Unión Europea. Outro, a temporalidade dos produtos, verdad? Temos unha riqueza, sobre todo o noso país, pero toda Europa, onde nos podemos adecuar a alimentación á temporalidade. É dicir, comer cereixas en decembro non é normal. O podemos facer. Evidentemente, vamos a pagar. Bueno, cando fun a Madrid a última vez no mercado de San Martín, vin ali que estaba a 80 euros o quilo. E xiñeu, pero son percebes ou son cereixas? Porque eu por percebes pode ser, non? Pero por unha cereixa me parece un pouco excesivo. Eso sí, eran como bolas así de grandes. E xiñeu, bueno, a ver, controlemos aquí un pouco a cosa porque se está poñendo nervioso isto, non? De feito, estaban algúns xaponeses ao lado que pediron encima carabineros e tal,
E me dice o camarero, son 120 euros. E vai o japonés e me quita 5 euros para pagar. E dixen eu, se me vas cobrar eso, posmo a min inmediatamente. Porque esto, o japonés non sabía, sabía moito español, pero desde logo sabía bastante de economía. A outra é as ecoetiquetas. De feito, cada vez que vamos á compra, e por exemplo, isto se fixou un estudo nos supermercados españoles, e é que, primeiro que miramos nun alimento é a calidad do produto, o segundo, o precio. Pero en igualdades de precio, empezamos a ver estos indicadores. E, por exemplo, o consumidor español, o 40% do consumidor español, decía que miraba isto. ¿No? Tampouco hai que pensar que son os alemáns ou quen fai iso. Tamén o facemos nosotros. E, por exemplo, hai etiquetas que nos axudan a facer aquí esta... tamén o poden ler aí e como se artellan nese pequeno artigo. Ou esta, por exemplo, recentemente, que é a de pesca en verde, que facemos con pesca de rías, para tamén xa decir que, aparte de que pesca de rías nos dice que é un peixe das nosas rías e, por tanto, trazabilidade, ademais, loita contra o cambio climático. ¿No? Esta é outra etiqueta que ahora vai a sair dentro de pouco que fixemos entre 8 universidades de Europa que van a identificar os alimentos en 4 pegadas, a enerxética, a hídrica, etc. Se vai chamar Nexus e vai ter unha puntuación entre 0 e 100. Canto máis cerca de 100, digamos, é un alimento máis sustentable. E outro elemento, por exemplo, é non desperdiciar. Isto é a sensación, sinceramente, de que vivimos nun país rico. Tiramos 1.300 millóns de kilos ao lixo que pode ser que é perfectamente. É dicir, non estou dicindo que os procesamos e tiramos, non, que os deixamos caducar, que os deixamos pudrir e que os tiramos. Por lo tanto, aquí é outro elemento moi importante que temos que facer e, sobre todo, bueno, nos mesmos, cada unha nosa casa, non tirar, non? E xa para rematar, claro, estos son alimentos, pero os alimentos se combinan en dietas. Entón, agora, o que hai que facer, aquí fixemos, bueno, esta era a idea inicial, unha dieta equilibrada coita a saúde individual e a do planeta. E, bueno, aquí sempre hai un tema, e hai un lobby moi forte, veganismo, vegetarianismo, que dicen que son dietas máis sustentables, por exemplo, que a dieta atlántica, non? Entón, bueno, eso é unha opinión, pero hai que refundala en datos. Nos intentamos traballar con estes datos e, por exemplo, aquí, con diferentes tipos de dietas, e ponendo 2.100 calorías por día, e aí, bueno, pues, traballando co equipo de Rosaura, que nos comenta un pouco cal sería esa dieta equilibrada e que se achega á teórica da dieta atlántica e outras que están publicadas. Entón, que ocurre? Pois empezamos a ver que, por exemplo, en España a nosa dieta, a dieta atlántica, ese 4,39, é mellor que a dieta mediterránea, que ten 5,51. Claro, vas aos norteamericanos que comen procesado, están en 13,43. É dicir, eso é o triple do noso sistema. Ou, por exemplo, en caso da India, pois é 1,03, ¿no? Pero, evidentemente, non ten a nosa variedade. Ou se falamos xa de pegada hídrica, pois estamos falando de 5.000 litros por persona e día. Bueno, aquí o índice nutricional, estes son algúns índices que nos pasa Rosaura para calcular, que debemos de poñer, para... Por que? Porque buscamos isto. E isto para os enxeñeiros é como chegar ao éxtasis. Nos gusta representar todo e buscar óptimos. E se pode ser con ecuacións parciales e diferenciales, mellor, para asustar a quen nos ve. Pero aquí é unha optimización de sumar e restar. Eso que ven en verde, cando nos facemos un gráfico bidimensional, buscamos o óptimo das dúas variables. E a eso lle chamamos o cuadro máxico de Gardner. Entón, se tú estás dentro do cuadro máxico, perfecto. Entón, que significa aí? Nunha dieta, o que hai que ter é un índice nutricional, en ese caso é un valor, o NRD, que nos dice, bueno, fomentar uns alimentos, o sea, uns minerais, a proteína, pero tamén logo os vas productos. E o segundo que queremos é un mínimo na pegada de carbono. Entón, aí o que ven a A é a da dieta atlántica, a M é a mediterránea, e, por exemplo, a VT é a vegetariana, que vemos que ten un índice prácticamente, e dicir, e aí están, nos ponen, aquel EAP, a paleo, que se puxo de moda cando publicamos este artigo hai un ano, que viñan nas revistas do corazón e eso, haga usted dieta paleo. Pois mira, vai ser malo para a salud e malo para o planeta. Estará moi bien para salir en el semana e estas cosas, pero non é bo. E sobre todo é un mal exemplo para os xóvenes.
E nada máis, xa terminei, logo despois eu darei a presentación que xaña pasei a Rosaura e entón os links funcionan, entón é un pequeno documento en aberto que tamén publicamos e que permite ler isto con un pouco máis de calma. E creo que nada máis, que me axustei ben o tempo, a mí me saleu 16 minutos, tiña 15, o sea, perdón polo minuto, pero me saleu creo que mallao. Así que nada, moitísimas grazas pola súa atención.